A de hoxe era a súa primeira visita ao viveiro de empresas e centro de formación de Espiñeira, acompañado do alcalde José Ramón Romero, o edil de Promoción Económica Carlos Rodríguez. O delegado da Xunta na provincia da Coruña coñeceu de primeira man as instalacións, nas que se desenvolven a maior parte das accións formativas, destacando a forte aposta da Xunta neste tipo de programas, que buscan, en definitiva, mellorar a empregabilidade. A formación é fundamental para mellorar esa posibilidade de inserción no mercado laboral e por iso a Xunta de Galicia está a apoiar 35 actuacións de formación nesta comarca na que estamos a investir case 3 millóns de euros que vai permitir mellorar esa formación para 800 desempregados. Dentro destas actuacións inclúe o que son os plans integrados de emprego, tamén as accións de formación para desempregados e os obradoiros. Con estes tres tipos de actuacións entendemos que estamos a favorecer esa formación dos desempregados en diferentes ámbitos e, polo tanto, mellorando a súa capacidade para poder atopar despois un posto de traballo. Dende o Concello agradeceron o apoio da Xunta que permite poder desenvolver este tipo de accións formativas. Así destacaron o Programa Integrado de Emprego, destinado exclusivamente a mulleres, que xa vai pola súa terceira edición e que ten un alto índice de inserción laboral. A verdade é que estamos moi satisfeitos co resultado que estamos obtendo dende fai anos, que a promoción que estamos dando a este centro, a visibilidade que estamos dando ao centro. Temos varias vías abertas, unha é o Plan Integral de Emprego, que este ano é a terceira edición. A verdade é que dar as gracias a Xunta de Galicia por contar con Boiro, porque só hai 7 en toda Galicia. A verdade é que no 2019 tuvemos unhas cifras dun 65% de empregabilidade de 100 persoas, no segundo ano un 50% e este ano que acaba de comenzar se levamos un 20% de inserción laboral. Ademais deste de Boiro, a comarca do Barbanza conta con outros dous programas integrados de emprego, un que se está a desenvolver en Rianxo compartido cos concellos de Padrón, Rois e Dodro e outro na Asociación Amicos. Entre os tres plans estánse a formar a máis de 300 desempregados, cun investimento de máis de 562.000 euros.